que me querades comentar. Un segundiño. A ver se desta vez vai. Visibilidade, público. Vale. E que máis? E agora debería estar. Vale. A ver agora. Vale. Agora debería ir. Espero, vamos. Que mantas son, macho. Isto non pode ser. A ver. Molaba saber se funciona ou non funciona. Joder. Agora parece que vai, non? Como vai o rollo? Ah, vale. Comentarios. Agora están activados, vale. Perfecto. Entón, creo que sí, que agora vou ver se vou activar os comentarios para ver se agora sí, vale, perfecto. Moi ben. Chachi. Vale. Estupendo. Vexo que sí. Isto vai. Perfecto. Guai. Bueno, aproveito para dicir que é gratis suscribirse ás canales de YouTube, porque me están chegando mensaxes agora que... aí está, vale. Están chegando mensaxes e nada, que hai que suscribirse, que non pasa nada, que é gratis. E nada, vou ir dando, que senón isto é batodemia. Hoxe quero empezar unha canción. Aí estamos, por fin, xa o vexo. Vale, estupendo. Eso, dadle o botón de suscribirse. Eu digo pola xente que non ten tanta experiencia con internet, porque se te suscribes a canle, chegante novas de cando estás en directo, cando se sube un vídeo novo e todas esas historias. Tamén aproveito para dicir que os que tendes PayPal e queredes contribuir coas causas dos músicos en confinamento, podedes doar, facer doacións sen ningún tipo de compromiso na conta de PayPal alfonsoespino@gmail.com. E pouco máis. Imos comezar cunha canción de Pink Floyd, porque sei que vos gusta moito, e a min tamén. E unha canción de Syd Barrett, para variar. Non creo que a escoitedes moito en directo, está por aí. Así comezaba o álbum The Piper at the Gates of Dawn.
que intensidade de canción, me parece flipante. A primeira vez que a escoitei foi no álbum en directo Uma Guma, esa versión na que xa non estaba Syd Barrett. Ese disco regalou o meu tío Robert, que está aí comentando. Por iso dixo de Bravo Gilmour, porque nesa versión en directo estaba David Gilmour e non Syd Barrett. Despois, anos máis tarde, xa me fixen co Piper at the Gates of Dawn, coa versión original de Syd, que é verdadeiramente alucinante, unha maneira impresionante de comezar un disco. Non sei se estades de acordo, pero te vuela la cabeza. Puto flipe. Vale, pois xa metidos en materia, hoxe veño sen setlist apenas, así un pouco improvisado, así que estas, como de andar por casa, non outro bolo destes de andar por casa. Cambiei, hoxe estou dende YouTube, estiven mirando así un pouquinho como facer para transmitir así en directo. Estou co teléfono outra vez, porque co ordenador non me gustaba moito como sacaba o son, escoiteino e gustame máis como sai polo teléfono. Xa miraremos outras maneiras de facer as cousas, pero bueno. Hoxe imos seguir, bueno, teño varias peticións aquí anotadas que me fixeron. Vou cantar unha canción de Espiño que se chama Beatle Brother, que nunca toquei neste formato at home, Espiño na casa. E outro día foi o, como di César, foi o non cumpleanos de Fran Pérez, e esta canción dediquei a él, compuxena para él cando ainda vivía, e volvo a dedicar a onde estea, chamase Beatle Brother, porque él chamábame Beatle Brother, decíame, Beatle Brother, que tal, tío, como estás? Que che parece se cantamos unhas cancións? E eu sempre dicía que sí, porque encantábame cantar con él, e por iso lle fixen esta canción, co desexo de que se recuperara, cousa que nunca sucedeu, pero para Fran.
Canción para Fran. Dociñas. Bueno, ves que tanto, sabes? Héctor, que amigos, mis familia. Pois xa, vou cantar. Hoxe vou facer un pouco yeye, porque tiña varias peticións aquí de temas de Los Salvajes que no seu momento non fixen. E non as canto dende que estaban os chavales. Pois sei que falo moitísimo porque é a gracia que ten. Bueno, esta canción é un himno, chamase Soy así, e é de Los Salvajes, de Gaby Alegret e compañía. Adico ya ao meu queridísimo amigo Tato e a Vivi, compañeros dos chavales, que puxeron tanta enerxía e tanto empeño e tan boa música neste proxecto, que tantas alegrías nos deu. Los Salvajes. Facer isto hecho que hai. Que máis cosas había por aquí apuntadas? Salvajes, brincos, tamén pedistes brincos. Outro verbo dos brincos. Outra canción que me pediron por aí, bueno, non pediron nada en particular, así que vou tocar a que me dé a gana, que tamén a coñecedes todas, a poderes cantar na casa, facer os coros, que é importante, bailar ou facer o que queirades.
guai. Que recordos. Que anos 60 que pasamos, Dios mío. Que recordos dos anos 60. Si ti naciche nos 70, espiño, que dis. Non flipes. E vais a pegar un repaso a afinación mentres pensamos na seguinte canción que imos cantar. Imos, xa falo en plural, biches. Que movida. Outro día quero recordar que Miguel Fuentes de Santiago que se chama The Boxer. El de Anita. Qué guay. Magistral Anita. Pues íbamos a cantar The Boxer. Ay. Canción mítica, Onda Sasha. I am just a poor boy, though my story's seldom told. I have squandered my resistance for a pocket full of my bones, two promises. All lies and death still around me, foibles fears, without the rest. Boxer and fighter by his straight, and he carries here in my
días. Ben, imos rematando. Martes y 13. Que mitiquez, que maiores somos. Tomo nota da suxerencia de Katia e de Tomorrow, wow, pero canto éxito teñen Tomorrow, de verdade, eu flipo, a ver, encántame. Esta, pois mira, vou facer unha de Tomorrow, unha canción miña para rematar e xa nos despedimos. Lembro vos que non olviden suscribirse a mi canal, como din por aí adiante, suscríbanse a mi canal e nada. Veña, imos cantar unha canción de Tomorrow porque vou vos contar unha cousa. Cando currábamos na Reixa Marcos Santomé, Héctor Lorenzo e mais eu, montamos unha especie de trío que non chegamos a tocar nunca. E de nome puxerámonos Marcos e Alfonso, como era? Marcos e Molduras. Porque agora hai un grupo que se chama así, pero isto estou falando de igual 15 anos ou así. E ao lado da Reixa hai, ou había, creo que sigue existindo, unha tenda de mercado que se chama Alfonso, que é meu tocayo, que lle mando un saúdo se me está vendo, porque é moi por rapaz tamén. E claro, tiña o letreiro na porta que puña Alfonso, Marcos e Molduras. Alfonso era o seu nome e Marcos e Molduras era o que se dedicaba ao que facía na tenda, non? Entón, pois, este trío que montamos Héctor, Lorenzo, Marcos, mais eu, pois, así nos chamábamos. Alfonso, Marcos e Molduras. Non chegamos a tocar nunca en directo, pero facíamos cancións de Tomorrow e cousas destas tamén. Entón, gracias por recordarmo, Héctor. E lo oímos. Vou cantar Hallucinations, que xa toquei outro día, pero Héctor non estaba, entón vou a tocar para él. A ver que tal me sai. Circulation gives my brain information, gives my body new direction, goes up to my expectations. I need no celebrations. I'm calling you fast, light in the sky, clouds passing by. Top of my wheel.
Hallucinations. Graciñas. Aperta, Sector, eu tamén quero te un montón, a ti e a toda a tua familia, guapísimos que sodes. Pois nada, bicos para María, para as dúas Marías, para Denise, para Gon. Bicos, amigas, de verdade. Graciñas, pois nada, vou rematar cunha canción miña que se chama Electric Nana, que estrea neste canal de YouTube Life Spin at Home, unha canción que ten título en inglés pero está en galego, unha canción que se chama Electric Nana. E nada, eso, suscribiros ao meu canal, tedes unha conta de Paypal para donar voluntariamente ou dicirle a un xente moi millonaria que o faga, porque xa sei como está o rollo. E nada, esta canción que se chama Electric Nana. Se queredes despois do bolo podemos chatear un pouquiño. E moitas grazas por estar aí. E bueno, xa imos saindo dentro dun anaco do confinamento. Imos meter o chintófano aquí o la, o re, digo. Correcto.
Graciñas. Ata a próxima semana.